Moi boas tardes a todas e a todos, sede moi benvidas, moi benvidos a Mazurca para dous poetas, o programa que celebra os 30 anos da Fundación Pública Galega Camilo José Cela. E xusto este xuño se fan 30 anos da fundación, vaya redundancia desta institución, e quixemos celebralo precisamente con un programa como Mazurca para dous poetas. Este programa inspírase, por unha banda, nos propios comezos nas letras de Camilo José Cela, que non foron da man da prosa, da narrativa, senón precisamente escribindo poemas na súa mocedade. E inspírase tamén na empatía, na sensibilidade que o Nobel galego sempre demostrou polos valores mozos, polos autores e autoras que comezaban a botar a andar a súa trayectoria literaria. Por iso concebimos esta serie de diálogos entre poetas novos e os seus referentes. Realmente, os motores, os auténticos motores, os puntos de partida de Mazurca para dous poetas son os poetas mozos, as poetas mozas, dous en galego e unha en castelán.
tres, sen dúbida, dos nomes imprescindibles da poesía galega e española. A cada un dos tres, Ismael Ramos, Alba Cid e Berta García Faet, propuxémoslles que nos identificasen os seus auténticos referentes na poesía mundial contemporánea. Aquelas guías, aqueles modelos nos que quizáis de algún xeito se inspiraban. Teño que dicir que cando fixemos isto con Ismael Ramos, o primeiro nome da súa lista, unha lista que, por certo, foi exclusivamente feminina, iso xa daría para unha reflexión interesante, os seus referentes son femininos, o primeiro nome da lista foi Alice Oswald. Por problemas de última hora, Alice non pode desplazarse físicamente ata Galicia, esperamos que poda facelo pronto, pero estamos seguras de que non vai a facer ningún demérito que entre directamente por videoconferencia dende a súa casa en Devon, xa que o máis interesante da proposta é dende logo o encontro, o compartido recital poético, a conversa que iremos fiando entre eles dous. Para nós é un absoluto orgullo poder abrir este ciclo da man destes dous sobranceiros nomes da poesía galega, británica e europea. Ismael Ramos, a quen teño a miña dereita, naceu no 94, en Mazaricos, medrou en Noia, é licenciado en Filoloxía con especialidade en Teoría da Literatura e Literatura Comparada. Exerceu como responsable de comunicación, editor, libreiro, profesor últimamente. Conta con 3 poemarios até a data, Os fillos da fame, Lumes. Este Lumes trae traducción ao castelán feita por si mesmo, co título de Fuegos. Acadou o premio Javier Morote ao mellor libro publicado ese ano 2019, en España, un premio otorgado polas librerías independentes do Estado. E moi recentemente, casi podíamos decir que hai uns días, acaba de ver a luz o seu terceiro poemario, que é Lixeiro. Ismael é, como sabedes, un nome, pois, como digo, imprescindible na nova poesía galega. A pesar da súa mocidade, a súa vocación, os seus pasos son moi sólidos na nosa poesía contemporánea. E en canto a Alice, ela estudou filoloxía clásica na Universidade de Oxford e despois formouse máis tarde como xardineira. Traballou durante 7 anos en xardíns moi importantes de Inglaterra, en concreto, sobre todo, de Londres, ata que sacou o seu primeiro poemario, The Thing in the Gaveston Style, que se fixo co premio Forward en 1996. Hai que decir que Alice Oswald é un dos nomes máis consagrados da poesía europea e británica. Ten todos os premios máis importantes do Reino Unido. Ten, por exemplo, o premio Ted Hughes, en 2 ocasións gañou o T.S. Eliot, ten o Hawthornden, ten o premio Cholmondeley, a súa trayectoria inteira, ten o premio Costa de Poesía, o premio internacional de poesía Griffin, en fin, foi tamén escritora en residencia no Dartington Hall, ademais, máis recentemente, pois hai que decir que foi a primeira muller que, dende o século XVII, acadou o prestixioso posto de profesora de poesía da Universidade de Oxford, sucedendo no cargo a nomes tan lendarios como W.H. Auden ou Robert Graves ou o propio Seamus Heaney. Voume dirixir a ela, é unha honra e un gusto poder saudala dende aquí ata a súa casa. Para nós é un orgullo e unha grande emoción poder tela aquí, á espera de poder facelo de maneira presencial. Querida Alice, ti coñeciches primeiramente, perdón, máis ben vou preguntar a Ismael, pero dende logo facendo tamén referencia a ela. Ti, Ismael, coñeciches a Alice Oswald primeiro como experta en Ted Hughes, esa foi o teu primeiro coñecimento dela, e logo o primeiro realmente seu que ti liches
foi un poemario que mercaches nunha viaxe a Londres, segundo me tes contado, un libro publicado nunha colección de volumes singulares que era Dart, precisamente Dart sobre o río homónimo a carón do cal Alice viviu precisamente, acabo de facer referencia cando foi escritora en residencia ali en Dartington Hall en 1996 até 1998. Ti quedaches fondamente impactado, creo que non, con esta lectura, pareceuche unha poeta abrumadora, segundo as túas propias palabras, e dela declaras ter aprendido moito. Ademais, logo diso, seguiches a pista, bueno, comprando os seus libros en inglés un tras outro, seguíndoa, bueno, moi de perto. Contanos por que foi o que máis che fascinou nesa lectura de descoberta a través do libro Dart, Ismael? Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Empezar, antes de contestar a pregunta de Yolanda, agradecerlle á Fundación Pública Galega Camilo José Cela que quixesen contar comigo, a Yolanda, que é curadora deste ciclo de recitais, que me chamase e que me fixese este regalo, non? Non podedes imaginar realmente a de días e días e días que levo pensando neste momento e celebrando esa chamada na que Yolanda me dixo que ia ter a oportunidade de conversar con Alice e de preguntarlle, o sea, de facerlle as preguntas, non, que me suscitaban os seus libros. Debo dicir que nese momento quedei un pouco como tras a lectura de Dart, sen palabras. Custoume moito pensar que quería dicirlle. Quizáis, precisamente, polo mesmo polo que me impactou ese primeiro libro. E é que, para min, a súa poesía abrangue o todo. Hai unha voz que, en realidade, son moitas voces. Hai unha maneira de aproximarse ao mundo, á natureza en concreto, non? Pero o mundo en xeral, incluso mesmo a historia, sexa cal sexa a materia a que ela decide dedicarlle a súa mirada, non? Hai unha maneira completamente abranguedora, o sea, é quen de captar algo dende moitos puntos de vista e contalo nunha soa corrente de conciencia, non? Iso que me sorprendía de Dart era un poema sobre un río que non era unha oda a un río, senón que era o río mesmo, o sea, era o río quen estaba falando. E iso pareceume dun virtuosismo o sea, que era distinto a todo o que eu lera ese momento con esa pretensión, non? O sea, me parece que é fondísimamente original e tal e como ti decías, e creo que o que caracteriza a lectura dos poemas de Alice Oswald é abrumadora. O sea, a súa capacidade de mirar é abrumadora. De feito, Alice, Ismael opina que nos teus poemas a natureza non é que se manifeste en sinais, non é que sexa simplemente evocada como a paisaxe, nin siquiera poderíamos dicir que se trate de retratos desa natureza, sino que a natureza ou os seus distintos elementos son protagonistas, é ela mesma protagonista, non? Por veces humanizada, por veces obxeto de reflexión, pero a pregunta sería como consegues saber cal é a canción da pedra, cal é a canción do dente de león, a quen ou a que hai que escoitar. I'm finding it very hard to hear the translation. Could you repeat the question? Vale. Yes, I can repeat it aloud. Can you hear me better now? Yeah. Okay. The question was, how can you tell the difference from a Stones song, from the Dandelions one, to whom or to what are you listening to when writing a poem? Claro, porque como se fai falar a natureza directamente, que é o que ela consegue, non? Because we were saying that Ismael said that you, in your poem, in your book of poems, Dart, you make the river speak. It's the river who is actually speaking. You don't write about the river, but you make the river speak.
and that's really amazing and overwhelming. So how can you tell the difference from the dandelion song to the one of the stone or the pebble song? Or to whom are you paying attention to what are you listening to for writing your poem? Thank you. A very good question. And for me, a poem is most importantly an escape from the self. So I pay great attention, especially to the quiet voices that we don't always hear when we're talking to other humans. I feel that a dandelion has a kind of speech obstruction, which I need to listen to very carefully. And I think because I always found it hard as a child and growing up to speak myself, I became quite good at listening to other things that couldn't speak, like stones or grass or trees. And I do find that they all have very different voices, and I try to almost act a dandelion or a stone in my inner self in order to hear what they are saying. Sí, grazas, é unha pregunta moi boa. Eu, cando escribo un poema, realmente o que intento plasmar é o estado do eu. Así que tento prestar atención a aquelas voces que están máis calmadas, que falan baixo, que non se oen cando estamos falando con outras persoas, porque un dente de león ten a súa propia fala, a súa propia forma de expresarse, que eu debo escoitar moi atentamente. E creo que se cadra porque foi unha nena a que lle custou falar con voz propia, pois creo que son unha persoa que sei escoitar e que sei prestar atención àquilo ao que nunca se escoita, como poden ser o que non fala, como pode ser un seixo, como pode ser a herba, como pode ser unha árbore. Entón creo que hai voces moi diferentes e o que intento é representalas dentro de min, oír o que me din dentro o seixo ou a árbore ou o dente de león. Que fermoso, pois é moi interesante ver como nesta primeira pregunta, que era unha pregunta de Ismael, aínda que fose formulada a través da miña voz, unha moi boa pregunta de Ismael a través da miña voz, el inquiría, pois sí, a respecto desa voz que falaba nos poemas de Oswald, non? E é curioso, querido Ismael, porque o certo é que tamén Alice Oswald, despois de ler os teus poemas, ten unha pregunta para ti, e alude precisamente á voz que fala nos teus poemas, non? É unha das grandes preguntas, ao fin e ao cabo, unha das grandes preguntas da poesía, e é se fala o teu propio eu nos teus poemas ou se é que fala un outro eu distinto. Realmente é unha pregunta complicada, unha moi boa pregunta tamén, e penso que en realidade a resposta non é miña, é unha outra pregunta, ou sea, unha pregunta que se contesta con outra pregunta. Hai anos, non sei agora, pero fará como 4 ou 5 anos, tiven a sorte de coñecer en Ourense, nun concerto de música contemporánea, a unha compositora de música contemporánea irlandesa, Anne Clare, que de feito hai pouco levou o premio Simmons, que é un premio bastante importante dentro do seu campo, e ela fixe unha pregunta sobre a que dende entón penso moito. Dicía, a xente que te coñece, cando lea os teus poemas na súa casa, vai poder escoitar a túa voz mentres os lee, ou vai poder escoitar a versión que les teñen da túa voz cando lees. E di, pero que pasa coa voz que soa na cabeza dos descoñecidos? Que pasa coa voz que soa na cabeza da xente que só te leu? Que
que realmente nunca escoitou a túa voz, non? E ese xeito un pouco que dicía Alice tamén, non? De fuxir do eu, ese xeito de pensar que efectivamente o poema ten vida e voz en por sí, para mí sigue sendo un dos grandes misterios da escrita, non? E dos grandes misterios da poesía. Hai algo que está vivo aí e que é independente de min, non? E para mí iso é, creo que é dende logo unha das razóns polas que sigo escribindo, é unha das razóns polas que leo. Pois Ismael, creo que sería un momento precioso para que nos deixases testar isto do que falas, léndonos precisamente un dos poemas que vai ser unha das primeiras lecturas de Lixeiro, deste libro que acaba de sair. Bueno, en realidade a primeira. O sea, co libro na man a primeira. Hai dous poemas neste libro que pretendidamente levan a voz de outras persoas, non? E precisamente son personaxes que non existen ou que representan algo que é o descoñecido. Un deles titúlase Europa ou Así falou David. E di: pois a verdade é que non sei moi ben que dicir. Ao principio imaxineinos a todos correndo costa abaixo ata chegar ao mar. As nosas caras frías fronte ao límite. Todos levábamos postos abrigos de feitura ríxida. Éramos máquinas de bafo. O movimento dos brazos forzaba as costuras e facíanos os ombros máis grandes, a altura das orellas. Medrábamos. Dentro dos abrigos había papéis dobrados. Pero non sei por que vos conto isto. Se cadre para que saibades que tampouco nos facíamos moitas ilusións, que corríamos polo prazer de correr, a cara xeada, vermella, os papéis dobrados para que non se poida ler o que vai dentro. Éramos fodidamente listos, iso sí. O noso porvir ditábase entón en xornais estranxeiros, cumpría aprender idiomas. Pero supoño que agardaredes que fale de Europa, ou que describa as feridas de luz que se abrían nos ollos de algúns rapaces novos pola noite, o seu interior cheo de bosques e de auga, o seu falso sol. Sobre Europa direi que nunca nos amou, que a fomos ver infinitas veces. Algún mesmo se agarrou as patas traseiras do touro e foi arrastrado costa abaixo ata chegar ao mar. Se Europa non nos ama, entón ti és o rei dos pobres, dixeron. Eu penso que todo iso estaba mal pensado dende o principio. Era 1992 ou 94, se eu era o rei dos pobres. Entón o meu poder estendíase pola cidade ata os límites do mar, ata o interior luminoso dos ollos dos rapaces novos. Eu nunca quixen saber nada de Europa. Se acaso, o nome dun mozo italiano. Pero se me preguntades, direivos que a verdade é que non sei moi ben que dicir. Que todos éramos reis e pobres. Escribíamos cartas sen presa por chegar aló. Pois agora que... Mira. Que maravilla poder escoitar ese primeiro poema co libro físicamente aquí, non? E ademais agora que escoitamos a túa voz, a dicción, non? O ritmo, a cadencia do poema, pois lembro que tamén me comentaches que te interesa moito o aspecto performático que existe na obra de Alice Oswald. Na súa obra ten unha grandísima importancia a componente oral, a sonoridade das palabras no propio poema. Todo iso vese claramente nos recitais, a xeito de performance que protagonizou especialmente ao fío de Memoria ou de Falling Awake. Pero eu sei que a ti, Ismael, che gustaría preguntarlle a ela como se traslada esa oralidade á páxina, que traballa coa disposición das palabras, co libro como obxecto. The question is how to translate the voice onto the page. Well, this has been a very important question for me for a long time, and I work with a typographer, and we look a lot at both the notation of music and the notation of dance to try to find ways that the page itself can
be not like the page in a novel, which you're just reading through very quickly to find the meaning, but can be a kind of musical notation. And the whole shape of a page with all the blank silence and white space around it seems to me to be a form of musical notation. And I like the way the poem enters this quiet form in a book, and it's up to the writer to give the reader enough instructions to bring that back to life and back to sound. Pois esa é unha pregunta moi importante para min desde hai moito tempo na que levo traballando moito para tentar que a forma de levar iso a páxina pois que se poida equiparar a notación musical ou a notación da danza, porque nunha novela a páxina está cuberta e vai nos levando dunha palabra a outra, pero eu quería algo que pudese reflectir a notación musical. Entón, pois, gústame que a páxina teña unha forma cos seus silencios, cos seus espazos en branco, que se asemelle a esa notación musical, e gústame que ver así o poema dentro do libro como unha forma na que é quen escribe quen debe proporcionar esas instruccións para que despois, a través dese xeito de anotar, a persoa que lé poida convertir esas palabras, darlles vida de novo e que soen como se pensaron. Pois quizáis tamén a mellor maneira de comprobar esa sonoridade, esa notación que despois fala sería pois termos o prazer e a honra de escoitarte ler un dos primeiros poemas, Alice. So maybe for us to taste and to see your sonority and the sonority of the poems, the perfect way would be for you to read one of your poems. Would it be possible? I will try to read. It's quite hard because I can hear my echo. Pero va a intentar leerlo. Moth. Sometimes when you step outside, you hear a gasp, a sharp intake of rooks being quickly deflated into trees, so that your arm unhinges and your shoulders tilt their fans and almost shrug you to the woods, and then a sigh. It would be good, you think. It would be good to sleep on the sycamore's top floor. But then again, there are hedges and night-scented road edges, and if I know my own stumbling, panicking, head-heavy body, then I could sneak along there flying by misgivings. And leaf by leaf, by constantly tripping up and falling flat and juddering forwards, at last I might beat my markings. And in a moth's life, in the ditch's low-level sky, by the glow of a flower in the clothes of a messenger, maybe this wish, whatever it is, will simplify. Sería moi fermoso escoitar este mesmo poema na traducción que tan emocionada e emocionantemente fixo o propio Ismael. Ismael, escoitamos a túa versión deste poema que se titula A Velaíña. A Velaíña. Ás veces, ao baixar, escoitas un resollo, un suspiro atónito de grallas que se deshinchan en árbores, de súpeto, ata que o teu brazo se disloca e os teus ombros se inclinan as astas e se encollen case ata levarte ao bosque. E despois, unha exhalación. Estaría ben, pensas. Estaría ben dormir na planta superior do sicomoro.
Neste poema queda ben patente esa mirada que repara neses elementos miúdos, nos animais pequenos da natureza, que trata de procurar neles a trascendencia e de darlles pois, o sentido quizáis dunha explicación maior, non? Son animais, insectos en cuxa natureza ademais está sempre o apareceren por sorpresa, non? Estou segura de que has ter ti tamén, Ismael, algún poema no que se non é un animal ou un becho aparece algún elemento que poda ser considerado aparentemente pois, de pouca importancia, pero que acaba por resultar revelador ou de falar por sí mesmo, non? Que podes compartir con nós? Hai un poema, bueno, en realidade casi todos os poemas de Lixeiro tratan sobre a irrelevancia, non sei que hai un deles que se titula Un suspiro, que di así: durante a viaxe en coche cruzamos unha ponte. Ás beiras da estrada hai animais que cantan, algúns discuten, outros reprodúcense. Son animais comúns, lebres, coellos, raposos, donicelas. Evitarei citar aquí os nomes dos paxaros, os nomes dos insectos, o tremor da erva. Non quero que te distraian. De súpeto, comezo a pensar que pasaría se o coche esvarase, se caésemos ponte abaixo e nos afundísemos no mar ou no río. O pensamento chega como a chuvia ao final dun túnel. A teoría está clara, ou parece clara. A teoría é como a sombra das follas, difícil de debuxar. Ti, coas túas pernas longas e as costas fortes, nadarías ata a superficie. Mentres, eu choraría no interior do coche, completamente seco, cada vez máis fondo. Durante a viaxe, ti conduces e eu suspiro. Non espertamos a compaixón dos animais comúns. Ningún corzo atravesa a estrada. Os teus poemas ás veces avalan entre un desencanto como brutalmente real e a dignidade de quen encara o día con, bueno, pues con bo talante, ou bueno, mesmo capaz de atopar a beleza que pode haber no medio pues, dese debalo ou apaixonarse pola mesma vida, non? Que existe na súa decadencia, non? En canto a Oswald, a crítica ten sinalado que os seus libros se volven máis escuros a medida que avanza o tempo. Con todo, Ismael, ti pensas que non pensas que esas reflexións que conteñen os seus últimos poemas sexan necesariamente pesimistas ou máis que os primeiros? Imos entón preguntar a Alice se che parece ben que se son acaso sinxelamente pois, como distintas partes dun mesmo ciclo, non? A consciencia de que todo está destinado a transformarse a causa do deterioro. Si hai nese pensamento algún tipo de mística ou de filosofía. Could you repeat? Yeah. If there is this idea that your poems are gloomier, or if they are just some phases of the cycle of transformation and the decay that is in life anyway. And Se hai nese pensamento algún tipo de and mística. if there is a mysticism behind it, or a philosophy in this idea. I think that the great thing about a poem is that it generally knows more than the poet. And I feel as if my poems are merely questions. The words I use are questions, and the silences between the lines provide some kind of answer. So I feel as if I'm shouting into a dark cave, but actually the answer that I hear back is not gloomy at all. So I think the poems are simply questions, and the response comes from the space around the poem.
moitas veces sabe máis que o poeta. Os meus poemas son preguntas que eu lanzo, os silencios que hai no medio son as respostas, como se eu berrase nunha cova escura e a resposta que aparece non é absoluto pesimista. Que fermoso. Non sei se quizáis o poema Dusk, Solpor, confirme ou desdiga esta reflexión, pero en calquera caso sería un gozo poder escoitalo. We don't know if your poem Dusk will confirm or just the opposite, this reflection, but in any way we would love to hear it, if you don't mind. I will just say a little explanation before I start reading. In case people don't know these two birds, I used to live by a river in Devon, and I would watch the swans, which were white, fly down the river, and then the cormorants, which were black, would fly back in their place. It was as if the white swans had turned into black cormorants. So that's what the birds are in this poem. Sí, simplemente unhas palabras antes, porque se cara a xente non coñece o contexto deste poema, eu vivo en Devon, cerca dun río onde hai cisnes brancos, entón estou falando do contraste entre os cisnes brancos e os cormoráns negros que se ven, son estes animais os que cito neste poema. Two seekers, making the sounds of thought with their wings, all down the aisle of the river, flew by me and out. As far as the coast they went, and changed their skins, and came back again, shocked by the dusk. Still shocked by the dusk, diminished by the wind. Two cormorants in mourning, with strained necks, two wretched regretters flew by me, creaking their stuffing, and asking for nothing, and voicing reasonable grievance with worn-down wings. Vou ler a continuación a traducción do propio Ismael. Vamos ir compartindo esta lectura do que el traduciu como Solpor. Dous cisnes nun rastro, dous indagadores, facendo zoar pensamentos coas ás na beira do río, voaron xunta a min e lonxe até a costa foron e mudaron de pel e regresaron, sorprendidos polo solpor. Aínda sorprendidos polo solpor, minguados polo vento, dous cormoráns de loito cos pescozos tortos, dous pobres penitentes voaron xunta a min, remoendo as tripas e pedindo nada e expresando a súa queixa razoable coas ás baixas esfarrapadas. Dende logo pode palparse o que falabas, Ismael, este xeito no que Oswald fai expresarse a propia natureza, non? E ti mesmo tes comentado e tes loado ese xeito en que ela ten de traballar con unha linguaxe moi coidada, mesmo elaborada, pero co fin de crear imaxes realmente sinxelas, como esta que acabamos de escoitar, non? Como procurando dicir a través dunha imaxe evidente algo que non é evidente, non? E o certo é un pouco tamén ao fío disto, a ela tamén lle gustaría preguntarche a ti, Ismael, si é que os teus poemas crees que crean ou máis ben descobren. Pois eu diría que en realidade Alice deu antes unha resposta moito máis intelixente que eu poida dar, non? Que o poema excede o coñecemento que temos sobre el, o dominio que podemos ter sobre el, e que realmente un poema é unha maneira de facer preguntas ao afora, non? A iso que está fora. Nese sentido, eu creo que a función é doble, porque en realidad o poema ten existencia en si mesmo, iso que dicía antes, que a min é algo que me segue sorprendendo,
o xeito no que o poema existe en por sí, como se realmente ninguén o tivese creado case, non? Como se estivese aí sempre e simplemente nós estivésemos prestando, fósemos instrumento do poema. E por outra parte, obviamente, hai unha bondade de indagación en quen escribe. Entón creo que conviven en realidad as dúas realidades. Algo do que ti si descubriches, creo, en Alice Oswald foi esa maneira tan súa de traballar cos clásicos, non? Que te metes comentado, baixo o teu punto de vista, pois como que incorpora eses clásicos desde unha lectura moi desprexuizada, moi pouco académica, deixando unha vez máis pois que boten a súa propia luz, pero non intermediada, nin por interpretacións autorizadas, nin por recreacións culturais. Por exemplo, ti opinas que no seu poema Himno a Iris está a cantar unha deusa, sí, pero que no fondo non deixa de pousar a súa ollada no arco da vella para lograr falar de todo o que é, pois precisamente, por alusións lixeiro, aéreo, sen peso. Non sei, Alice, se podería ser tan amable de compartir con nós precisamente este poema que mencionamos, Himno a Iris, para que podamos testalo. Could you please share with us Hyphen to Iris, your poem? Thank you. Yeah, thank you. Hymn to Iris. Quick moving goddess of the rainbow, you whose being is only an afterglow of a passing through. Put your hands, put your heaven-taken shape down on the ground, now, anywhere. Like a bent-down bough of nothing, a bridge built out of the linked cells of thin air. And let there be instantly in its underlight, at street corners, on swings, out of car windows, a 3-moment blessing for all bridges. May impossible rifts be often delicately crossed by bridges of 2 thrown ropes or 1 dropped plank. May the unfixed forms of water be warily leaned over on flexible high bridges, huge iron sketches of the mathematics of strain, and bridges of see-through stone, the living space of drips and echoes. May 2 fields be bridged by a stile, and 2 hearts by the tilting footbridge of a glance. And may I often wake on the broken bridge of a word, like in the wind, the trace of a web, tethered to nothing. Himno a Iris. Inqueda voz, inqueda veloz deusa do arco iris, ti cuxo ser é únicamente o brillo de algo pasaxeiro. Pousa as túas mans, pousa a túa forma celeste, no chan, agora, onde sexa, como unha pola dobrada de nada, unha ponte construída coas células unidas do aire fino, e fágase ao instante a contraluz, nas esquinas das rúas, nas randeeiras, nas ventás dos coches. Unha bendición en 3 momentos para todas as pontes. Que as gretas imposibles sexan delicadamente cruzadas por pontes de 2 cordas ou un tronco caído. Que as formas cambiantes da auga poidan ser axexadas con cautela dende altas pontes flexibles, enormes bosquexos de aceiro das matemáticas da tensión, e pontes de pedra transparente, espazo vital das pingas e dos ecos. Que 2 prados se unan cun só chanzo, e 2 corazóns coa pasarela inclinada dunha mirada, e que esperte eu a miúdo na ponte rota dunha palabra, como esperta no vento rastro dunha arañeira sen ataduras. Bueno, eu, ademais de agradecer esta fantástica lectura, Alice, de feito sabemos que
que o seu interese pola mitoloxía grega levou a reescribir esa atmosfera da Ilíada en Memorial e a miúdo, con frecuencia, Alice tes falado da democratización dos clásicos, non? Dese acto subversivo e político que comporta reler a Homero sen o peso da academia. Se ti directamente, Ismael, quen lle dirixas, quen lle formules a Alice a túa última pregunta que me tiñas comentado a respecto desta relectura dos clásicos. Yes, I'm going to address to Alice just for a while, and thank you, Alice, for asking all my silly questions, and just for being here, even if it's virtual. And Yolanda and I and everybody here hope to meet you soon in Galicia, as soon as pandemics allow us to. No, I'm going to say that the question in Galician so everybody can understand. Efectivamente, Alice Oswald ten traballado moito cos mitos clásicos, como dicía Yolanda, pero faino dunha maneira completamente despresuizada e efectivamente, sobre todo, sen o peso da academia. Dá má sensación de que non hai ese necesario paso pola ritualización e polo peso dos clásicos, non? Entón, alguén que convive realmente cos clásicos, como fai ela, o sea, que ten os clásicos tan de man, gustaríame preguntarlle, precisamente nestes tempos tolos que vivimos, e tendo en conta que ela reescribiu unha guerra, reescribiu a atmosfera dunha guerra, que procura nos clásicos, agora que parece que volvemos ás orixes, de algún xeito, non? A ter que preguntarnos por todo unha vez máis. Que buscan os clásicos agora? So, traduzo antes o que dixeches en inglés? No, non dixe nada, outro mundo. Dixo que facía preguntas así, que moitas grazas. Vale. Yes, so Alice, Ismael's question is that as you approach the classic mythology in such a way without prejudices, without the weight of the academy, without that ritualization, and that you are somebody who lives normally with the classics. And so in these really crazy times that we are living through now, because ¿qué pasa? ¿Que no me oye? No oigo nada, ¿no? Sorry, can you hear me now? Can you hear me now? Yes, but I can hear, but I heard nothing of what went before. The mute on. I'm sorry, I repeat. Okay. I'm sorry. Sorry about that. Okay. No pasa nada, Lara. So, as you are aware of the classical myths and you approach them without prejudices, without the weight of the academy, without that weight of ritualization, we could say that you are somebody who lives with the classics at ease. And so Ismael would like to ask you, in these crazy times that we are living through, because you've rewritten about a war, so what can we look for in the classics? Because it seems like now we are going to the origins of everything. We wonder and question everything. So what can the classics do for us, or what can we look for in the classics, or you look for? First of all, I always try to distinguish between classical Greek and archaic Greek, because to me, the Greek that Homer writes has a very different quality from the Greek that Plato or Aristotle write. Ben, primeiro, antes de nada, gústame distinguir entre os clásicos e o arcaico. Shall I keep going? Yeah. Para min hai moita diferencia entre Homero e Platón e Aristóteles. So from Homer, I would say that there is the sound of justice in his lines, something about the way Homer puts together his sentences
where every phrase is added to another phrase without a hierarchy between them, actually transmits a sensation of a physical sensation of justice, in which not only all the humans are given equal treatment, but the whole of the natural world seems to be given the same kind of treatment as the humans. So from Homer, but not necessarily from classical Greek, I think that we can learn to rebalance our imaginations. Para min en Homero resoa a xustiza nos seus versos, o xeito no que xunta os versos e as frases unha tras doutra, non hai unha xerarquía, transmite unha sensación física de xustiza. Trata non só os humanos de forma igualitaria, senón que tamén trata o mundo natural coa mesma equidade. Entón, para min, Homero non toda a mitoloxía clásica, senón Homero, para min, reequilibra as nosas imaginacións. E xa que falamos de nos desfacer así un pouco do peso da academia, non? Das intermediacións, das producións culturais que van dando forma a todos os motivos, bueno, ao fin e ao cabo falamos tamén de lixeireza, non? Pois por alusión, é un momento magnífico, Ismael, para que nos leas algún poema máis dese libro que acaba de ver a luz hai tan poucos días. Reparación. Na casa de enfronte, o home serra, martela. Cada poucas semanas inicia unha obra nova sen sabermos se rematou a anterior. Ningún veciño atende, salvo eu, esta mañá. Sento no escritorio e intento contar a historia dos meus nervios. Fixo unha data concreta e despois serro, martelo, espanto paxaros. Os meus nervios son homes que entran e saen. Escribo unha parábola sobre a traizón do mundo contra o mundo. Un só home que entra e sae, unha vez. Esperto cedo e non recibo visitas. Na casa de enfronte, o veciño comeza a traballar antes ca min. Ningún dos dous sabe da tarefa do outro. Os avances, a duración. O traballo é un misterio. Fixo unha data concreta dende a que empezar. Continúo. O poema de amor sobrevive o amor. Preto de aquí, un home adulto chora na ducha durante 2-3 minutos. Despois, le algo que o reconforta. Pois para ir cumplindo o horario establecido e concluindo esta parte que ven sendo a conversa, gustaríame tamén pedirlle a Alice Oswald que fose la mesma quen dirixise a Ismael esa última pregunta máis relacionada coa súa lingua e contexto. So now, to close up this first part of the talk, would like Alice to ask directly the last question that you had for Ismael. Hello, Ismael. Thank you for your lovely poems. And I would like to ask, what has your language learnt from its earthy and historical context, which might not be guessed by an English reader? Sí, bueno, claro. Non, claro, para a xente. Sí, sí. É que é un libro. Estamos aquí. Sí, sí. Pois, sí, grazas pola tua poesía encantadora. Gustaríame preguntarche que é o que a túa lingua, que é o que a túa lingua aprendeu do seu contexto histórico térreo que non o que non pode achegarse ou supoñer unha persoa que lea a túa poesía desde o inglés. Eu
creo que sinalaría dúas cousas, non? A propósito desta pregunta. Bueno, e antes de sinalar nada, dicir que estas tres preguntas de Alice Oswald a propósito da lectura dos meus lovely poems, que isto ainda o teño que asumir, pero digamos que estas tres preguntas son algo que vou guardar e que dende logo foron unha das mellores aprendizaxes que tiven nos últimos meses. Entón, darlles grazas. E respondendo á pregunta, diría que iso, que hai dúas posibles direccións, non? Eu creo que para min o poema ten moito que ver coa escoita, con ser quen de xenerar. Dicía antes, o poema vive por si só, non? Pero hai que dar unha voz. E se quero que esa voz estea viva, esa voz nace nun determinado contexto, no que hai outras persoas, outras cousas tamén, non? Que falan, que están falando. Entón, nese sentido, hai algo de intraducible sempre, non? Aí está o intraducible para min. En outra dirección, nesa dirección que ten máis que ver co contexto mellor histórico ou coa natureza, co contexto máis directo, máis inmediato, diría que, evidentemente, medrar nunha lingua, falar unha lingua ata unha determinada idade e despois aprender outra, non? Falar galego ata os 6 anos e despois aprender outra lingua, ser consciente de todas esas diferenzas, fai que automáticamente vexas o idioma como unha ferramenta, non? E creo que iso é algo que a calquera nativo bilingüe o marca decisivamente. Ser consciente ata que punto un idioma é unha estructura, non? E hasta que punto esa estructura pode ter vencellos moi fortes na realidade e nas nosas biografías, pero non deixa de ser unha ferramenta. Entón, creo que iso é algo difícil de entender moitas veces para alguén que medrou nunha única lingua ou que sempre falou unha única lingua. Pois como ramo esta deliciosa conversa da que vimos de aprender tanto, que ven de ser tan reveladora, eu creo que o ideal sería que escoitásemos algúns poemas máis, comezando polos do propio Ismael e seguindo cos de Alice en bilingüe. Pois vou ler tres poemas curtos de Lixeiro. O primeiro titúlase Tres Guineas, é un diálogo con Virginia Woolf cando estaba lendo as súas Tres Guineas mentres ia a traballar todas as mañás, e di así: leo sobre as fillas dos homes instruídos. No primeiro barco do día cara a cidade só me fixo nas mulleres da limpeza. Xa non hai estudantes porque é verán e fora o ceo amence limpo. Os traballadores oramos pola chegada dunha mañá fresca. Leo que a pobreza e a xuventude nos farán libres, e se non libres, brillantes, como brillo frío nas ventás dos pobres. A épica que inventamos sobre a superficie húmida dun ollo. Di a escritora que as fillas dos homes instruídos non tiveron máis educación que unhas poucas clases de alemán. Por iso, di, o traballo farás libres. Fronte a min, un rapaz igual de concentrado no seu libro. Cando todos baixamos do barco, non se ergue, continúa lendo. É como se non tivese nada que facer. Como se non tivese nada que facer, e iso, por fin, tampouco lle importase a ninguén. O niño de avespas. Durante un mes, un niño de avespas medrou a carón do noso sono. Sabíamos que estaban aí, multiplicándose na caixa da persiana, e nin sequera nos movemos. Non sei que fará a miña irmá, ela, que medrou moito máis lenta, menos vexetal, igual de áxil. Temo polo que será de miña irmá, temo que dentro duns anos non nos falemos apenas. Ela, tan idéntica como era papá e pouco. Eu, igualiño a mamá como era hai anos. Pasado un mes, chamamos un exterminador para que remate coas avespas. Golpea a caixa da persiana e cae terra, migallas de barro que se van amoreando. Nin rastro dos insectos. O exterminador coloca un pouco veleno onde sinalamos que debería estar a entrada ao niño. Despois marcha. Durante un mes,
Durmo pensando que será de miña irmá. Os anos por vir, células en expansión. Convivo coa incerteza. É como darlle as costas ao océano, que se pouse unha vespa no meu ollo pechado, collernos da man. E xa para rematar, porque non quero alongarme moito, un poema que se titula As montañas. E é un poema que escribín unha das últimas veces que viaxei en avión antes da pandemia, e o outro día viaxei en avión por primeira vez despois da pandemia, e a sensación foi exactamente a mesma. Di así: as montañas. Dende o avión vexo os picos nevados das montañas en primavera, o seu frío imposible. O sol acariñame primeiro os brazos, despois o pescozo. Respiro con facilidade. Nada sabemos. É fácil escribir sobre unha cidade que aínda non se coñece, reparar nos rostros da xente pola rúa, nos detalles das grandes portas de madeira. O centro dun escudo é sempre un lugar sinalado, unha indicación para o golpe. Nas cidades descoñecidas é máis fácil escribir sobre a aparición dun paxaro e obviar a enorme praza onde se pousa. Podemos desvelar todo o que escapa da man do home, as augas do río, o prometido. No interior do avión, mentres a luz me chega ao nariz, penso nos picos nevados das montañas en primavera. E escribir agora, aquí arriba, sería como imitar a risa dun neno, porque nada sabemos salvo a fragilidade. Tempo para os poemas de Alice Oswald. So now time for Alice Oswald's poems. So first of all, body. This is what happened. The dead were settling in under their mud roof, and something was shuffling overhead. It was a badger treading on the thin partition. Bewildered were the dead, going about their days and nights in the dark, putting their feet down carefully and finding themselves floating. But that badger, still with the simple, heavy box of his body needing to be lifted, was shuffling away alive. Hard at work, with the living shovel of himself, into the lane he dropped, not once looking up, and missed the sight of his own corpse falling like a suitcase towards him, with the grin like an open zip, as I found it this morning, and went on running with that bindweed will of his, went on running along the hedge and into the earth again, trembling. Broken jug, for one backwards moment, water might keep its shape. Leo a propia traducción de Ismael Ramos cara ao galego deste corpo. Isto é o que aconteceu. Os mortos estabanse instalando baixo os seus teitos de barro e algo se arrastraba sobre as súas cabezas. Era un teixugo esvarando polo fino tabique. Desconcertados os mortos, atravesaban os días e as noites ás escuras, pisando cuidadosamente e rematando por levitar, pero o teixugo, só precisando soster o simple peso da caixa do seu corpo, arrastrábase cheo de vida. Con esforzado traballo, todo el convertido nunha pala viva, caeu polo túnel, sen levantar a cabeza nin unha soa vez. E perdeu a visión do seu propio corpo caendo como unha maleta contra si mesmo, co sorriso como unha cremalleira aberta, tal e como a atopei esta mañá. E botou a correr coa súa vontade de enredadeira, botou a correr sobre os arbustos e cara a terra outra vez, tremendo, como se nunha xerra rota un momento antes
a auga puidese guardar a súa forma. Desapareceu. Shadow? I'm going to flicker for a moment and tell you the tale of a shadow that falls at dusk out of the blue to the earth and turns left along the path to here, groggily under its blackout, being dragged along crippled over things, as if broken-winged. Not yet continuous, no more than a shiver of something with the flesh parachute of a human opening above it, but lengthening a little as it descends through the rings of 1 hour into the next, with the rooks flying upwards, snipping at the clouds, until at last, out of that opening, here it lies, my own impersonal pronoun crumpled under me like a dead body. It is faint. It has been falling for a long time. Look, when I walk, it's like a pair of scissors thrown at me by the sun, so that now, as if my skin were not quite tucked in, I am cold, cold, trying to slide myself out of my own shade, but hour by hour more shade leaks out. Or if I stand, if I move one hand, I hear the hiss of flowers closing their eyelids, and the trees, as if dust was being shaken from a rug, shake out their birds and in again. It's as if I've interrupted something that was falling in a straight line from the eye of God. And if I do nothing, the ground gives up. The almost minty clarity of its grass begins to fade. The white moss under the leaves are immense. Unha vez máis na traducción de Ismael Ramos leo Sombra. Vou escintilar un momento e contarvos a historia dunha sombra que cae no solpor dende o azul cara á terra e xira á esquerda no seu camiño aquí. Atordada tras o seu desmaio, sendo arrastrada, mutilada sobre as cousas como se tivese as ás rotas. Intermitente, non máis que o tremelicar de algo cun paracaídas de carne humana abríndoselle en riba, pero alongándose un pouco ao descenderen os anéis dunha hora para a seguinte, cos corvos que remontan e recortan nas nubes, ata que saído desta estrea finalmente xace aquí o meu pronome impersoal, machucado debaixo de min como un corpo morto. Desfalece, ven caendo dende hai tempo. Mirade cando camiño como se o sol me tivese guindado un par de tesoiras e agora a miña pel non arroupase abondo. Teño frío, frío, tratando de desprenderme da miña propia sombra, pero hora tras hora filtrase máis. Ou se me deteño, ou se movo unha man, escoito o asubío das flores pechando as súas pálpebras e as árbores, como se sacudisen pó dunha alfombra, cospen fora os seus paxaros e dentro de novo. É como se interrompese algo que estaba caendo en liña directa dende o ollo de Deus. E se non fago nada, o chan réndese. A claridade menta da herba comeza a palidecer. As abelaíñas brancas baixo as follas están maravilladas. De memoria agora, non? Dille si lee memoria quizáis, So non? am I meant to read some more, or is Ishmael going to read some poems now? Ismael xa leu os seus poemas, sí. Yes, if you want to read memorial, no, Ismael has already read all the poems. Okay.
So this is some little fragments from Memorial, but I'll read them one after the other. The first to die was Protesilaus, a focused man who hurried to darkness with 40 black ships, leaving the land behind. Men sailed with him from those flower-lit cliffs where the grass gives growth to everything. Pyrasus, Iton, Pteleus, Antron. He died in mid-air, jumping to be first ashore. There was his house half built. His wife rushed out, clawing her face. Podarchus, his altogether less impressive brother, took over command. But that was long ago. He's been in the Black Earth now for thousands of years. Like a wind murmur, begins a rumor of waves, one long note getting louder, the water breathes a deep sigh. Like a land ripple when the west wind runs through a field, wishing and searching, nothing to be found, the cornstalks shake their green heads. Like a wind murmur begins a rumor of waves, one note getting louder, the water breathes a deep sigh. Like a land ripple when the west wind runs through a field, wishing and searching, nothing to be found, the cornstalks shake their green heads. What was that shrill sound? 5 sisters at the grave, calling the ghost of Dolon. They remember an ugly man, but quick. In a crack of light, in the sweet-smelling glimmer before dawn, he was caught creeping to the ships. He wore a weasel cap. He was soft, dishonest, scared, stooped. They remember how under a spear's eye he offered everything, all his father's money, all his own, every Trojan weakness, every hope of their allies, even the exact position of the Thracians and the colour and size and price of the horses of Rhesus. They keep asking him why. He gave away groaning every secret in his body and was still pleading for his head when his head rolled onto the mud. Like the fly, the daredevil fly, being brushed away but busying back, the lunatic fly who loves licking and will follow a man all day for a nip of his blood. Like the fly, the daredevil fly, being brushed away but busying back, the lunatic fly who loves licking and will follow a man all day for a nip of his blood. Recently arrived and camping apart from everyone, with weapons cleaned and laid down like cutlery. This is horrible. This is some kind of blood feast. And beside each man, his horses. 12 anonymous Thracians were killed in their sleep before their ghosts had time to keep hold of their names. It was so sudden, the raw meat smell of their bodies woke up the dogs. And these were rich men. They had long, smooth hair. But Diomedes, red-faced, quietly, like a butcher keeping up with his order, got rid of them, and the last one, Rhesus, was a king. He should come here, bringing over the water those huge white horses with their chains and painted cheek guards, extraordinary creatures, almost marble but moving, like wolves, always wanting something. Thin shapes, always working the hills, when a shepherd lets his flocks wander and the weaklings bleat their fear, within seconds, wolves will appear. Like wolves, always wanting something. Thin shapes, always working the hills. When a shepherd lets his flocks wander and the weaklings bleat their fear, within seconds, wolves will appear. Grief is black. It is made of earth. It gets into the cracks in the eyes. It lodges its lump in the throat. When a man sees his brother on the ground, he goes mad. He comes running out of nowhere, lashing without looking, and that was how Coon died. First, he wounded Agamemnon. Then he grabbed his brother's stiffened foot and tried to drag him home, shouting, "Help! For God's sake, this is Iphidamas! Someone please help!" But Agamemnon cut off his head, and that was 2 brothers killed
by the same man. And Hector died like everyone else. He was in charge of the Trojans, but a spear found out the little patch of white between his collarbone and his throat, just exactly where a man's soul sits waiting for the mouth to open. He always knew it would happen. He who was so boastful and anxious and used to nip home deafened by weapons to stand in full armor in the doorway like a man rushing in, leaving his motorbike running. All women loved him. His wife was Andromache. One day he looked at her quietly. He said, "I know what will happen." And an image stared at him of himself dead and her in Argos weaving for some foreign woman. He blinked and went back to his work. Hector loved Andromache, but in the end he let her face slide from his mind. He came back to her sightless, strengthless, expressionless, asking only to be washed and burned, and his bones wrapped in soft cloths and returned to the ground. Like leaves. Who could write a history of leaves? The wind blows their ghosts to the ground, and the spring breathes new leaf into the woods. Thousands of names, thousands of leaves. When you remember them, remember this. Dead bodies are their lineage, which matter no more than the leaves. Like when God throws a star, and everyone looks up to see that whip of sparks, and then it's gone. Like when God throws a star, and everyone looks up to see that whip of sparks, and then it's gone. Imos facer que sexa a propia voz de Ismael Ramos quen poña o idem na súa traducción para esta conversa. Bueno, dicir que é unha responsabilidade moi grande ler Memorial, que probablemente sexa un dos mellores poemas que se escribiron en lingua inglesa nos últimos tempos, de moi lonxe, e foi moi difícil tamén asumir a traducción, así que realmente non se me ocorre realmente nada máis especial que facer hoxe aquí que rematar lendo Memorial. O primeiro en morrer foi Protesilao, un home concentrado que se precipitou á escuridade, deixando atrás a terra con 40 barcos negros. Con el foron os homes dende eses riscos acendidos polas flores, onde o pasto deixa que todo medre. Píraso, Itón, Teleo, Antrón, morreu no aire. Cando saltou para encabezar a loita, a súa casa quedou a medio construir. A súa muller saiu correndo dela e rabuñando a cara. O seu irmán Podarco, moito menos valente e decidido, tomou o mando. Pero iso foi fai moito tempo. Agora xa estivo na terra negra durante miles de anos. Como un murmurio de vento, comeza un rumor de ondas, unha longa nota faise máis forte, a auga exhala un fondo suspiro, como a terra que ondula cando o vento oeste atravesa un campo, desexando e buscando, nada que atopar. Os talos do millo arrolan as súas cabezas verdes. Como un murmurio de vento, comeza un rumor de ondas, unha longa nota faise máis forte, a auga exhala un fondo suspiro, como a terra que ondula cando o vento oeste atravesa un campo, desexando e buscando, nada que atopar, os talos do millo arrolan as súas cabezas verdes. Que era ese estridente ruído, 5 irmás que chamando na tumba pola fantasma de Dolón lembran a un home feo pero rápido. Nunha fisgua de luz, no destello de 12 aroma antes do amencer, atrapárono, trepándose aos barcos. Camuflado cunha pel de donicela, era brando, deshonesto, medroso, encurvado, lembraron. Como baixo o ollo da lanza, ofreceuno todo o diñeiro dos seus pais, todo propio, cada debilidade troiana, cada esperanza dos seus aliados, ata a posición exacta dos tracios, e a cor, e o tamaño, e o prezo dos cabalos de reso.
Seguiron preguntándolle por qué, por qué. Soltou chorando cada secreto do seu corpo e rogaba aínda pola súa cabeza, cando a súa cabeza rodou sobre a lama. Como o mosquito, o temerario mosquito, o que espantan pero regresa, insiste, o mosquito lunático que adora lamber e é quen de perseguir un home durante todo o día por unha pinga de sangue, como o mosquito, o temerario mosquito, o que espantan pero regresa, insiste, o mosquito lunático que adora lamber e é quen de perseguir un home durante todo o día por unha pinga de sangue. Acabados de chegar e acampando a parte de todos con armas limpas e dispostas como a cubertos. Isto é horrible. Isto é unha especie de festa de sangue e a carón de cada home o seu cabalo. 12 tracios anónimos foron asasinados mentres dormían. Antes de que os seus espectros tivesen tempo de conservar os seus nomes, foi tan súpeto. O recendo a carne crúa dos seus corpos espertou os cans. E eran homes ricos, tiñan longos cabelos lisos, pero Diomedes, coa cara vermella en silencio como un carniceiro que se mantén o día co seu pedido, desfíxose deles. E o último, Reso, era un rei. Non debera vir nunca, traendo sobre a auga eses enormes cabalos brancos, coas súas cadeas e as súas bridas pintadas, criaturas extraordinarias, case marmóreas, pero móviles, como lobos que sempre queren algo, formas delgadas que sempre patrullan os outeiros, cando un pastor deixa que vaguen os seus rabaños e os máis débiles balan o seu medo, en segundos aparecen os lobos como lobos que sempre queren algo, formas delgadas que sempre patrullan os outeiros, cando un pastor deixa que vaguen os seus rabaños e os máis débiles balan o seu medo, en segundos aparecen os lobos. A dor é negra, está feita de terra, métese polas fisguas dos ollos, atasca o seu nó na gorxa. Cando un home ve seu irmán na terra, tolea, ven correndo do nada, fustrigándose en mirar, e así foi como morreu con. Primeiro feriu a Agamenón, despois agarrou o peteso de seu irmán e tratou de arrastralo ata casa vociferando: «Axuda, meu Deus, este é Ifidamante, que alguén me axude, por favor». Pero Agamenón cortoulle a cabeza e iso foi todo. 2 irmáns asasinados na mesma mañá polo mesmo home. Ese foi o seu día. Aquí rematou. E a súa longa viaxe nocturna polo inframundo acababa de comezar. E Héctor morreu como a todos os demais. Estaba ao cargo dos troianos, pero unha lanza encontrou o pequeno anaco branco entre a clavícula e a gorxa, xusto onde repousa a alma dun home. E agarda que se abra a boca. Sempre soubo que sucedería. El, que era tan presumido e ansioso e acostumado a ir correndo a casa enxordecido polas armas, para erguerse con toda a súa armadura no limiar, como un home que corre o deixar só a súa moto en marcha. Todas as mulleres o amaban. A súa muller era Andrómaca. Un día fitouna en calma. Dixo: «Sei que sucederá». E unha imaxe de si mesmo morto mirouno fixamente e dela en Argos, tecendo para algunha estranxeira. El pestanexou e retornou ás súas tarefas. Héctor amaba a Andrómaca, pero ao final deixou que o rostro dela se borrase da súa mente. Regresou a ela cego, sen forza, sen expresión, pedindo só que o lavasen e queimasen e os seus osos se envolvesen en teas suaves e volvesen á terra, como a tribos de abellas de verán, subindo do outro mundo pola fisgua dunha pedra, millóns de obreiras voando a cumprir co seu posto entre as flores, nacendo e renacendo e escintilando polos campos, como lobos inquedos que nunca quedan sen fame. Poden comer un cervo enteiro, poden beber enteira a superficie dun estanque, lambendo a súa negrura con finas linguas e eructándoa de novo como sangue. E aínda así seguen matando e matando, co estómago que roza os seus costados, acosado pola fame. Como cando Deus lanza unha estrela e todo o mundo mira cara arriba para ver ese látego de chispas. E entón xa non está. Moitas gracias.
que conmovidos aínda por esta lectura, por esta brillante interpretación, a verdade, parabéns Ismael por esa traducción e por a súa interpretación. Pois aproveito este momento para ir dando as grazas a todo o mundo, grazas a ti Ismael Ramos, grazas a Alice Oswald, grazas a eles dous por esa entrega e por toda esa atención tan xenerosa. Grazas dende logo á Fundación Pública Galega Camilo José Cela, ao seu persoal, Covadonga Rodríguez, Oliva Mella e o resto de persoal por celebraren precisamente o 30 aniversario da Fundación con Poesía. Grazas a Froc Eventos, todos os compañeiros, grazas a Alexandra Fernández Rey, grazas dende logo a Lara Doar, Lara Domínguez por este traballo tan complexo que tivo hoxe, grazas a Gonzalo Vázquez. Imos gozar agora pois dun fin de festa, eu creo que é moi especial. Imos facer o aire libre, no xardín, onde efectivamente o oxígeno é máis lixeiro tamén, e onde podemos tamén estar máis en contacto coa natureza. Ali imos escoitar o proxecto artístico de Camille Edouin, Moncoup, artista de orixes franco-italianas e costa-marfileñas, Premio Narce, Martín Kodax, a mellor artista electrónica do ano, que mestura atmosferas sonoras de loops e de samples influídos por ritmos africanos ou pola experimentación industrial nórdica. A espera da súa entrega xa número 3, os dous aclamados discos cos que conta levaron a máis de 80 concertos en coñecidos festivais galegos e estatais, ademais de países como Alemanha, Portugal, Eslovaquia, Suecia ou Francia. Así que despois dunha pausiña, se nos seguides acompañando, desfrutamos da música de Moncoup no xardín. Moitas grazas por acompañarnos.
concerto. Increíble, non o creo. Bueno, ainda vexo moi pouco as máquinas porque hai moita luz. Bueno, que sensación máis rara de retomar. Estou moi nerviosa, está guai. Estes concertos que vou facer este verán serán poucos, pero habrá unhos novos temas que tenen que vir todos xuntos nun espectáculo audiovisual que vou presentar o 28 de agosto no Son da Canteira en Porriño. É un novo proxecto que está baseado sobre os elementos que me rodean porque vivo no rural perdido con casas abandonadas todo alrededor de min e me vou inspirando de todo o que me rodea porque tuve que justificar neste momento de pandemia, terremoto cerebral, emocional terrible, porque estou aquí, que me atrae aquí, porque me quero quedar aquí, aunque sexa un momento moi difícil. Podería ir a chorar na falda da miña nai, pero non vou. Así que os 3 primeiros temas hai un co vento, despois a chuvia, e despois os penedos que chamamos en francés caos graníticos.
increíble que non vexo nada.
Moitas grazas. A ver, despois teño os temas un pouco máis antigos, pero non sei como vou tocar, se non vexo nada. E que son máquinas que son feitas por xente que vai en discoteca, non sei, pero non é todo terreno. Alors, vou imaginar. máis de monitor, por fin. Pensei ser ben escondida,
veía que el efecto estaba puesto. Un poco sí, como se pasaba en un concierto, pero bueno, por cortesía a gente aplaudía ao final dos temas. Bueno, é un protocolo. Gracias. Pero non vexa... Sumergirà na multitude, creo que faltei
podría hacer, no hablar así. Pero me estoy preguntando, igual voy a probar una última, si no voy a hacer algo para acabar, algo sin máquina. Es que fai de día. Sí, sí, que nunca probé esa máquina con tanta... Sí. Pues escribiré. Muy mal, porque no somos todos en discoteca. Vamos a ver. Reembolsar. Bueno, no me pagan. Pero hay que probar. Alors, esto... Hay que quitarlo solo. Sí, por favor.
chamase A Cinza, tamén é un novo tema inspirado por un incendio que queimou unha parte da miña casa dende as cinzas. Así que cuidado o que parece así débil, sin forzas, xa acabado. Te pode arder a casa. Fala de eso. Básicamente da naturaleza que estamos dominando, pero que nos dominará, si quiere. Agora sí, temos un bicho que nos domina. Es un tema en BT, un idioma de Costa de Marfil, de onde a miña nai. É unha versión, non escriben as letras eu. Fala da filla do cantante que morreu nun incendio.
hai que facer deporte en pandemia, senón... son as 10. Que queirades? Se non, podo facer unha última a capela e non nos coñecemos máis. Non estaba previsto. Non sei falar castelán, pero conozco unha canción en castelán. Ademais de a mi burro, le duele la cabeza. Non, aparte de eso... Seime un tema de las víctimas civiles que cantó María Arnal. Entonces aprendo castelán con María Arnal, o igual o catalán, non sei. Como fai? É que as letras molanme moito.
unha canción anarquista que, bueno, non sei como describeo, pero chamase Canción Total. Maravilla. Si pudiera prevenirte con una guerra, clasificarte como amenaza extranjera, disparar el fuego publicitario sobre tu cabeza, condenarte a la ignorancia y a la pobreza con créditos bancarios. Bombardearía con mi deseo vías y antenas, inculcándote mi lenguaje hasta que repitieras la verdad resplandeciente de todos mis lemas, que te obligaran a consumir y a consumirme, adquiéreme, para que solo tú me disfrutes, adquiéreme, para que solo tú me disfrutes, en una cárcel olvidarte si yo pudiera verte extinguirte en esta tan cómoda celda de una casa, de un trabajo, de una pareja destinada a la socialdemocracia y a la tibieza de esta miedo ensordecedor y aburrimiento, miedo ensordecedor y aburrimiento, miedo ensordecedor y aburrimiento, miedo ensordecedor y aburrimiento, y la dominación de las clases más cultas y del conocimiento de esta civilización. Está muy verdad. Gracias. Hasta luego y muchísimas gracias, Yolanda, por invitarme. Muchísimas gracias por invitarme en estos eventos tan lindos, puramente galegos. Me toca muchísimo que por unha vez na miña vida non son estranxera aquí porque me acolledes como unha galega. Agora, se me sento estranxera, ven de min, non de vos. Moitas grazas.